O Boletín Oficial da provincia vén de publicar a convocatoria da quinta edición dos premios PEL, cos que a Deputación da Coruña tenta recoñecer o labor das empresas, autónomos e asociacións empresariais e clústeres no desenvolvemento económico e na creación de emprego no territorio. Este ano establécense 3 categorías. A primeira, a mellor iniciativa empresarial nova dirixida a pemes, microempresas e autónomos que iniciasen a súa actividade en 2021 ou 2022. A segunda categoría premiará a mellor iniciativa empresarial consolidada en activo desde 2017 ou con anterioridade. Por último, distinguirase tamén a traxectoria da mellor asociación empresarial, dirixida a entidades que conten cun mínimo de 25 empresas asociadas. Os gañadores recibirán un premio de 20.000 euros, mentres que os segundos clasificados optarán a Accessit de 5.000 euros. Os interesados en concorrer a estes premios xa poden presentar as súas candidaturas a través da sede electrónica da Deputación, con límite de prazo ata o 28 de xuño ás 2 da tarde. Cada candidato deberá presentar o anexo da memoria da candidatura, que non poderá exceder das 7 páxinas, así como o enlace a un vídeo da candidatura de non máis de 3 minutos, aloxado en calquera plataforma digital ou na propia web corporativa. Teñen dispoñible máis información na web pel.gal/premio.